A reforma da lei do aborto vén de ser retirada despois dunha grande resposta social. Porén, e despois de varios anos de retrocesos, o goberno do PP aínda nos reserva tres importantes ameazas: a lei de mutuas, a reforma fiscal e a lei de seguridade cidadá. Se o mes pasado a Comisión UGT emprendían de novo o diálogo social con o goberno e patronal, avalando o proceso de recortes, a CIGA inicia o curso chamando a continuar na loita. Deste xeito, organizou o martes 23 asembleas e protestas nas diferentes comarcas para explicar os retos cos que encetamos o outono. O noso secretario xeral, Xesús Seixo, debullou en Ourense o diálogo social entre as cúpulas de Comisión UGT con Rajoy e a patronal. Denunciou que con este pacto aválanse os recortes do PP, renúnciase á batalla por un cambio de modelo económico, non se recollen propostas concretas para a creación de emprego digno e acéptanse as reformas laborais anteriores. A respeito do proxecto de lei de seguridade cidadá, explicou que se pretende reprimir a mobilización obreira e popular, limítanse os dereitos fundamentais como o de manifestación, elimínanse as garantías judiciais favorecendo a discrecionalidade das sancións e sustitúense infraccións penais por administrativas. No tocante á lei de mutuas, denúnciase que as entidades patronais terán cada vez máis peso no control das incapacidades temporais por enfermidade común, prímanse os intereses económicos fronte aos criterios médicos e transmítese a falsa idea de que o traballador defrauda a seguridade social ao caer de baixa. Finalmente, no tocante á reforma fiscal, redúcense aínda máis a progresividade, os tramos pasan de 7 a 5, diminúen os tipos en cada tramo, especialmente para as rendas altas, o baixar do 52% ao 45%, a redución por rendementos do traballo elévase para rendas inferiores a 14.500 euros e redúcese para rendas superiores a esa cifra. Reducen menos a quen máis ingresa, beneficiando os ricos a partir de 400.000 euros de renda. Por todo isto, a CIGA promoverá nas próximas semanas unha axenda mobilizadora contra estas novas ameazas. Fagamos coa presión popular que o PP retire estas leis, tal e como fixo coa do aborto.